O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González, compareceu esta mañá en rolda de prensa acompañado do vicepresidente, Xosé Regueira, e o deputado responsable da área de emprego, José Ramón Riobó, para presentar a nova convocatoria de axudas do Plan de Emprego Local. Serán en total máis de 5 millóns de euros para apoiar a contratación de persoal e investimentos por parte dos autónomos, PEMES e microempresas da provincia. En principio, adicamos 5 millóns de euros iniciais que esperamos e aspiramos a aumentar ao longo do exercicio, que pois van a ir destinados a emprendedores, emprendedoras principalmente da provincia e, ademais, iníciase unha liña nova de apoio aos autónomos e autónomas tamén da provincia, coa posibilidade de sufragar pois a cota de autónomos, que era unha novidade respecto ás convocatorias anteriores. Valentín González aludiu tamén a que nos atopamos ante o PEL máis social, cun orzamento que sobe un 40% con respecto do ano pasado e que incorpora novas liñas para adaptarse á situación actual e apoiar así a aqueles sectores máis afectados pola pandemia. Nestas convocatorias primaremos o referido aos colectivos máis especificamente danados durante esta pandemia. No exercicio económico anterior sabemos sectores como a hostelería principalmente, pois que sufren máis persuizo que o resto dos sectores, sumados a outros que están especificados na convocatoria, vinculados ao sector hoteleiro tamén, e que lógicamente merecen un apoio máis específicos. Pola súa banda, o vicepresidente Xosé Regueira destacou tamén o esforzo económico e humano que supón o PEL para o ente provincial. Eu agardo que todo ese esforzo, tanto a nivel de recursos económicos como de recursos humanos, pois teña ese retorno social e económico que todos agardamos e que moi pronto pois superemos tamén o reto da Covid e volvamos á normalidade, pero mentras tanto, como moi ben dixo o presidente, seguiremos aportando e apostando por nosos sectores económicos máis perxudicados por a COVID. A presentación de solicitudes permanecerá aberta ata o vindeiro 15 de abril. Realizarase mediante o envío da documentación requirida nas bases de xeito telemático, a través da plataforma Subtel do organismo provincial.